hai momentos na vida que andas correndo e non te parece que non te di nada, pero a poesía hai que ter calma, sentarse na rúa, no mar, mirando o mar, nun campo, e ler por eses sitios parece que te enche moito máis, non? Por iso recomendo ver este libro e ler os haikus de Esperanza, non sei, mirando o mar. Por exemplo, este poemario realmente é un haikuario, é dicir, é un libro de haikus, un poemario, por suposto, pero con esa especificidade. É un libro, unha edición moi original, realmente é de bibliofilia, porque está traducido, os meus haikus están traducidos ao xaponés, é dicir, unha edición bilingüe, galego-xaponesa. De feito, é a única obra actual da literatura galega que está traducida ao xaponés, logo explicarei por qué. E aparte ten moitísimas, ten un papel moi especial, este papel, a Guerra de Oriente Medio afectounos, afectou a editorial porque tiña que traer un papel específico, non podían facer unhas páginas dunha maneira ou outras outra, e non sabía eu, descubrín aí que a guerra tamén me afectou a mí, de certa maneira, afectou o libro, porque os barcos que viñan cargados con papel de aí, que non sei por que teñen que ir de tan longe, pero viñan, que é un papel moi especial de correr e tanto. Ouse, en fin. Entón, son grabados, a ver, son fotografías, obviamente, pero feitas sobre grabados xaponeses dos séculos XVI ou XIX. Entón, creo que o libro ten unha beleza visual que non é moi frecuente. Entón, imos ver por que a xénese deste libro tan particular. É unha obra, xa digo, de feito, insólita no panorama ibérico. Cando digo ibérico, digo galego, español e portugués, por suposto. Estas estampas son de Hokusai, que é o autor desta icónica fotografía, pero tamén é un dos mestres de pintura de Castelao, no sentido de que Castelao estaba moi influído polo xaponismo, e tamén, teria que poñelo aquí agora, pero levaríamos moito tempo, tamén Castelao, nas súas obras, retoma, en parte, non sempre, pero ese estilo xapónico que estaba de moda por Europa, por outro lado, foi didáctico. Martín Kovacs, algunhas cantigas de Afonso X, cantigas de Santa María, e xa nos nosos tempos Rosalía, Cabanillas, Novoneira e García Lorca. Ben, son 6 persoeiros, e resulta que a sétima son eu, que pinto eu aí, obviamente nada, non pertenzo a ese elenco, por desgraza para mí, pero somos amigos desde hai nada menos que 34 anos, e entón, el quixo, que vinlle eu, se me traducía, e el dixo que encantadísimo. De feito, acabou xa unha segunda traducción, porque eu quero publicar un segundo libro de haikus, aparte deste, e quería que el lo traducise tamén. O detonante de crear este poemario foi a partir do ano 19, cando eu estive no Xapón. Estivera hai moitos anos, era moi nova, na China, cando non ia ninguén ali. A China é o berce de Oriente, incluso máis antigo que Xapón, entón prioricei. E a Xapón tardei anos en ir, moi o meu pesar, pero as circunstancias non o propiciaron. Finalmente acabei indo ao Xapón, pero xa vos digo, no ano 19, hai agora 5 anos, como quen di onte pola tarde. E teño que dicir que Xapón foi un dos países que máis poder tivo en min, é dicir, que tivo a influencia de transformarme, a palabra é transformación, é dicir, o contraste coa nosa forma de pensar é inmensa, a pesar das aparencias, porque visten igual que a nós. A primeira que escribe haikus na literatura galega é Dona Luisa Villalta. En 1985 ela publica uns haikus sen título, o que ela denomina simplemente 7 haikus. E esas 7 composicións son publicadas no Correo Galego. Ela fotografaba esas mulleres con molido o pano este redondo que levaban, e por riba, pois a cántara ou a sella ou o que cadrase. Unha desas mulleres é miña avoa. Entón este lugar non é un topónimo, sino que elas a nivel popular descansaban aquí o que levaban, pois a sella ou as cestas, o que fose. Entón bautizárono como a Pousa.
E a min encantoume porque o topónimo non existe, foi creado polo povo, puro povo. Este poemario, no fondo, é unha homenaxe a esas mulleres galegas que realmente levantaron este país, porque os homens estaban na emigración tradicionalmente, como todos e todas sabemos, e as que levantaron esta terra eran as mulleres. A libélula é un insecto que sempre avanza, nunca retrocede. Entón, para os samurais era un símbolo da coraxe, da valentía. É dicir, na guerra non hai que ter medo nin ser cobarde, hai que avanzar sempre. Entón, repito, é un símbolo da coraxe, da valentía, ao mesmo tempo da boa fortuna. Pero ainda hai máis. Na bella mitoloxía xaponesa, a Kitsushima, ese era o bello nome de Xapón na mitoloxía xaponesa, pois significaba nada menos que país das libélulas, é dicir, país dos homes valentes. Entón, a min gustoume moitísimo aunar todo iso. Para min a libélula é, repito, un símbolo natural, un animal, un insecto, símbolo da vida, que se renova constantemente, pero tamén xovei con este detalle, o símbolo da coraxe, de avanzar. Quería crear un poemario positivo. Basho, cando lle pediron que definise o haiku, el como mestre de tal, dixo: o haiku é algo que acontece nun lugar en un momento determinado. Entón, a esencia do haiku é captar o instante. Vou vos ler un haiku de Basho, do mestre Basho, que é moi famoso, un darrá, e logo volveremos conectar con esta rá. El di así exactamente: un bello estanque, unha rá que salta, o son da auga. Para moita xente diría: pois vai a parvada, unha rá que salta e un estanque. Se un non ten sensibilidade para comprender iso, non hai nada que explicar. Tanto o ukiyo, o grabado xaponés, como o haiku é plasmar a beleza do efémero, porque hai beleza e moita. Teño un amigo que é filósofo e di: a vida é dura, pero cantísima beleza. E iso casi un haiku, dixen eu, non? Entón, pois sí. Pensade que no Xapón hai un fenómeno que é a sakura. Sakura, en xaponés, é floración das cerdeiras, e cada primavera todo o Xapón, todas as familias levan unha especie de friameira ou algo así e comen nos parques para desfrutar das floriñas rosas das cerdeiras, que ven un sopro de vento ou ben chuvio e tal, van durar poucos días, pero ese grandioso espectáculo que dura días, pois hai que saborealo porque tarda todo un ano en bollar. Entón, gozar ese momento, é a estética e a ética xaponesa. É dicir, é unha especie de carpe diem. Goza o día, goza da vida, porque é tremendamente breve, pero ao mesmo tempo é belísima e é maravillosa. Esa é a esencia do haiku. Pero é verán natsu. Entón está dividido nas 4 estacións e con haikus relativos a cada unha das estacións. Entón, a natureza é omnipresente. A natureza para min non vai ser a xaponesa, evidentemente vai ser a galega, e en concreto a galega das Rías Baixas, da Ría da Arousa, pola Congostra, terra, brión e sombras, conversa lenta. Simplemente iso, pero para min foi un dos momentos deliciosos que eu recordarei na miña vida. Iso precisamente é o haiku.